Entonces, os pongo en conocimiento. El viernes nos llamó la empresa y solicitó la mediación del AGA. O sea que en la negociación, como no llegamos a ningún acuerdo, que vinieran unos mediadores. Entonces nos citaron en inspección de trabajo ayer a las 11 de la mañana. Entonces estaban, pues, Alberto y Mónica por parte de la empresa, estaba el comité de huelga y estaban los asesores de comisiones y de la CIA, y estaban dos mediadores, que uno era Casas de Ron, que es el jefe de inspección, y la chica Verónica, que es otra inspectora. Y bueno, ahora va a pasar Transi a explicar lo que aquí pasó, porque hay datos técnicos, y a ver qué os parece. A ver, vos que estedes todos dentro, aquí, Aquí. Venid para aquí. No, y aquí por detrás os podes todos, A ver. Despois de acabar o que explica Transi, o que queira falar, por favor, levanta a man, anotamos, e así todos nos escoitamos e hai un turno de palabra. Que non de hablen unos por encima del outro, porque senón non nos enteramos. Bueno, pues acá vos días, nos acaba de comentar Jorge que o vendres recibimos unha notificación de mediación a través do AGA. O AGA é o sistema que ten de mediación a Consellería de Traballo a través do Consello Galego de Relacións Laborais, donde estamos integrados todas as confederacións de empresarios e todas as centrales sindicales, que se firmou un acordo que en caso de conflito pues pode haber unha mediación e intentar solucionar ese conflito. Por que a empresa Clece pide a mediación? Porque tiña unha folga convocada para o día, para este venres, ben? Por eso pide a mediación. Non foi por outra cuestión, non foi polo tema do convenio e nada deso. O pide porque tiña unha folga en riba, ben? Eso significa que a folga lle preocupaba. E lle preocupaba bastante máis do que a vos os parece. Eu xa sei que esta mañá tuvechedes unha novidade, non só que se adiantaba a asamblea para hoxe, que sabíades que tiñamos mañá a asamblea, sino que xa vos dixeron que podíades coller os 30 minutos de bocadillo e que ibades a salir a vos. Non lo sabía. O que se quedou onte en vista de que onte hubo unha proposta consensuada entre os mediadores que a propuseron e entre Clece e entre o comité de empresa, o que se lle dixo é que non se iba a aceptar ninguna proposta antes de que viñera refrendada pola asamblea de todo o persoal do xeral de limpeza. Bien? Non temos nada por escrito, porque non hai nada por escrito, porque hasta que haya conformidade non se vai a facer un acta. O que temos é unha chuleta, que é a que nos dictou a inspectora de traballo, que despois, se estades todos de acordo, se firmará pola tarde, e a firmará o comité, evidentemente, pero mentras temos unha chuleta, eu intentei pasarla limpio porque teño unha letra bastante mala, e se non me aclaraba moito. Eles o que pretendían era, primeiro, discutir sobre o contido xurídico do convenio colectivo que temos, o convenio de aplicación. Eles seguían nas mesmas que o convenio de Faro, según lle chaman eles, non é de aplicación para a empresa Clece. Por qué? Porque é un convenio que se fixo con personal de limpiezas e de Alcíes máis con empresa Faro, con lo cual eles non asumían o problema do contido do convenio colectivo. O que se lle dixo por parte da Inspección de Traballo que hai argumentos xurídicos que nos dan a razón, hai bastantes sentencias xa que se nos dá a razón de non aplicar outro convenio, e o que fai a empresa, sabedes, eu volvo a recordar, é aplicarnos unha modificación sustancial das condicións de traballo que consistía en esas cartitas que vos deron, modificación de horario, modificación de vacacións, modificación de baixas, etcétera, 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 etcétera. Ben, nosotros na mediación en ningún momento nos negamos ao que xa falamos moitísimas veces aquí, que é a negociar un novo convenio coa empresa cando remate este convenio. Ese é o que falamos sempre. E que calquer tipo de acordo ou de proposta que houver tiñase que dar en ese sentido, que se tiña que respetar o convenio colectivo que tendes desde fai moitísimos anos. E a partir de aí podíamos discutir todo o habido e por haber. Hubo, bueno, xa vos digo que estuvimos pola mañan e pola tarde reunidos, hubo, pues, digamos, diálogo no coloquial, por supuesto, pero hubo un diálogo entre todas as partes e os mediadores o que fixeron foi a función para o que se lle paga que de mediar. A proposta que fan
os mediadores as dúas partes, que por certo Clece a Lisa lle dixo que estaba de acordo, porque eles, como comprenderedes, utilizan o teléfono, non fan asambleas, o teléfono xa teñen bastante. O primeiro que se concretou foi que as partes, tanto Clece como o comité de empresa, se recoñecen interlocutores para dotarse dun novo convenio colectivo cando remate este. Bien? Por qué? Porque a empresa que está neste momento. Segundo, para que se dé esa negociación, para que se poda dar a negociación, a empresa ten que retirar a modificación sustancial das condiciones de traballo que hai en este momento, que empezaban hoxe, e teñen que aplicar o convenio colectivo de limpiezas, será el CIES, que firmáramos con Faro. E aí están de acordo tamén. Por lo tanto, se retira a modificación sustancial, se pon o convenio ao día e, ademais, hai un compromiso de abrir a mesa de negociación, que xa puxeron unha data aos mediadores para que empece a mesa de negociación o día 4 de novembro. Bien, a nos da igual, porque sempre negociamos con a Marina tamén antes de tempo, e con moitos convenios, nos dá absolutamente igual. A nosa intención cal era? Primeiro, retirar a modificación sustancial, que Clece xa retirou. Segundo, negociar un novo convenio colectivo para o ano que ven. Entón, aquilo que nos decía a empresa de que había que ter o convenio firmado o 31 de decembro, xa eso se retirou da mesa. O convenio se firmará, se pode firmar en diciembre, en xaneiro ou en febreiro. Porque, eso sí, os mediadores nos dixeron ambas partes que hai que contar coa boa fe das partes na negociación. Eso significa que tens que entrar en unha negociación cos artigos que nos queiramos e a empresa cos artigos que les queiran. Pero eso nas plataformas que faremos para o mes que ven, seguramente unha asamblea, en este mes en concreto faremos unha asamblea para nos facer a plataforma como facemos sempre, como fixemos toda a vida. Bien? O 4 de febreiro é o tope que marca a Inspección de Traballo para poder ter solucionado o convenio colectivo. Que ocurriría se o 4 de febreiro do ano que ven, que ocurriría se non temos asinado un convenio? Calquera das partes pode pedir unha mediación. Calquera. Eso non significa que cheguemos a un acordo, por supuesto. As mediaciones son o que son. O que tamén lle dixemos é que estabades sin cobrar. Estabades sin cobrar. E sabedes por que estabades sin cobrar? Porque tiñan que modificar todas, en general, porque tiñan que modificar todas as nóminas para aplicaros a porcentaxe correspondente do convenio de limpeza de edificios e locais. Por que adiantamos a asamblea? Pois adiantamos a asamblea, primeiro, porque nos preocupa que todos cobredes canto antes, eso xa número 1, e porque había unha oferta encima da mesa, e tiñamos que hoxe debatir a oferta esta encima da mesa. Si hoxe vos aceptades estos puntos, hai que chamar a Inspección de Traballo, o jefe de inspección, para deciros e decirlle que isto está aprobado e refrendado pola asamblea, e automáticamente se lle ten que trasladar a Clece que está aprobado para que Clece o día non 2, que non lle dá tempo polo que dixo, sino o día 3 a partir das 8 da mañá paguen os salarios do convenio que tendes, do convenio de limpeza propio, non do convenio de limpeza de edificios e locais, correcto? Entón, se retira a modificación, se retira absolutamente todo o que a empresa pretendía, que era modificar o salario e non negociar o convenio, e nos conseguimos que o convenio madure para o ano que ven e pase do 31 de decembro o que quixemos sempre, que se mantiña, como lle chama o jefe de inspección, que como ten estudios lle chama manter o status quo, que significa manter as mismas condicións. O digo porque hai algunos que tampouco sabemos latín e temos que preguntar, e status quo significa manter as mismas condicións de traballo que tiñamos, non só no salario, que nos influye evidentemente, sino tamén no tema da xornada. E sabedes por que se conseguiu esta proposta? Bueno, moi fácil. Se conseguiu esta proposta porque tiñamos unha folga convocada o venres. Non vos pensedes que isto foi un mérito del Raúl, del Diego, de la Violeta, de la Transi, de non sei que, non. Isto foi o mérito voso de estar unidos e unidas, de facer jaleo todos os días, de mañán e de tarde, que vos miraran unidas e unidos a todos como estuvechedes en todo o tempo, e porque sabían que o venres iban a empezar unha folga indefinida, que, por certo,
que por certo, tuvimos unha reunión outro día en Xerencia e nos vino unha señora, que al parecer é prima de Rajoy, porque aquí va todo de familia, e nos propuseron unos servicios mínimos que non o truxen en o papel, pero vos podo decir que os lle dixen que eu aceptaba esa plantilla, porque resulta que nos servicios mínimos que nos pon o Serga traballades máis das que existides. Concretamente en el CIES tiñan que contratar xente para cubrir os servicios. Efectivamente. Porque a plantilla de 9 hai unha que está de baixa que nos sustituye. Pili, que ten que asumir a huelga como delegada, queda de 7 e os servicios eran de 8. Efectivamente, tenían que contratar tal. Eles sabían, porque aparte dixémoslle o mesmo, e o comentamos nas asambleas múltiples que fixemos, que sabíades que nos vamos a pedir a suspensión cautelar dos servicios mínimos. Que eso significa que un señor xuez nos pode decir que entende que suspendan cautelarmente os servicios mínimos ou que teñamos que ir a recurrirlos. Bueno, nos tiñamos unha baza debaixo da mesa, por supuesto, que era que no momento de que o juez non nos dera a suspensión cautelar de servicios mínimos, o que íbamos a solicitar en consello dos nosos abogados, íbamos a solicitar un arbitraxe para pactar os servicios mínimos. E é certo que o temos pedido moitas veces, sobre todo no tema do lixo, se piden arbitraxes porque sempre suelen ser abusivos, e conseguimos que en arbitraxe ceda a mesa, cedamos nós e haxa unos servicios mínimos equilibrados. Tamén é certo que se os servicios mínimos que puso o Sergas houvese que empezar isto o venres, pois evidentemente xa sabemos como son os servicios mínimos, non? Ben, non vamos a explicar nada novo. Non é o mismo facer isto que facer isto. Vale? Correcto? Vale, eso xa sabíamos todos e todas. Efectivamente, a importancia para nós que o debatimos onte, que despois de estar aguantando ali horas aqueles gichos, que por cierto, deben de ter un plus de teléfono de la hostia porque fixeron máis chamadas a Madrid que el copón para intentar chegar a un acordo, hasta traer unha batería portátil. Nos o falamos, o debatimos e decidimos, todo o comité decidiu que había que convocar a asamblea efectivamente hoxe, que había que intentar poñer unha página esa que temos en Facebook, avisar a todo o mundo que se poidera, porque había que garantir non que se aprobara o acordo hoxe, que é importante, sino, para min o máis importante en este momento, que cobredes. Para min o máis importante en este momento que cobredes. Que xa sei que ao mellor tiñamos feito na cabeciña nosa de que nos iban a pagar tal e que íbamos a empezar a folga o venres e non íbamos a cobrar. Vale, xa o sabemos. Tamén é certo, tamén é certo. Isto se paralizou. Isto se eliminó. Se vai empezar a negociar un convenio como negociamos sempre. Pode ter bo fin ou pode ter mal fin. Si ten mal fin, porque hai que poñerse en todos os casos, si ten mal fin, non hai que deixar de facer as cousas que nós empezamos a facer. Se vai a vender lotería igual, exactamente o mesmo. Hai 15.000 euros para vender, bien? Hai que venderla. Se van a facer camisetas e tamén se van a vender para aportar cartos. Nós temos que facer un peto, para que se dentro de 4 meses ou 5 meses necesitamos axuda, teñamos un petiño un pouco xeitoso para ir tirando. Porque vos digo unha cousa, a eles lle afectou moito, moitísimo, saber que se estaba mobilizando o comité para conseguir cartos extras. E eles saben que se unha plantilla que está en folga pode contar con unos cartiños para ir tirando, a folga en vez de durar un mes, dura 2 meses. Bien? E eles o sabían perfectamente, de acordo? Entón, os términos, porque aparte teñen que falar os compañeiros, e non me vou a enrollar máis, se tedes alguna pregunta algo de la que queirades. Para nós, fundamental, o obxectivo da folga convocada o día 23 pasado era modificación sustancial das condicións de traballo, con lo cual a retiran. Por lo tanto, non temos esta folga, porque retiran as modificacións a cambio de abrir unha mesa de negociación que non rematará, como pretendían eles, o 31 de decembro, sino que a inspección nos marca unha data para o 4 de febreiro. Se non chegamos a acordo, pois non chegamos a acordo. Se chegamos a acordo, pois nos iremos todos de cena, vale? Ou a celebrar, bien? Entón, si Violeta, que tamén quería comentar algo. Unha cosita que se le olvidou. Outra cosa que lle pedimos é que nos den unha carta, nos teñen que dar unha carta a todos dicindo que nos retiran a modificación das condicións de traballo. O sea, dixeron que hoxe non a podían dar porque non daba tempo, porque o máis importante era si hoxe acordamos aceptar esta oferta
teño que chamar o inspector os chama eles e eles dan a orden de pago. Entonces, se supón que mañana ás 8 da mañá teñen que estar os cartos na caixa da outra. De todas, no, 3. Perdón, sería 3. A ver, independentemente que te teñen que dar unha carta a todo o personal, o acordo que se poda firmar esta tarde vai ir expreso que se retira a modificación sustancial. O digo porque non xa tengo todo isto os abogados, xa levan o tema, tanto o tema dos servicios mínimos como o tema da modificación para facer o conflito colectivo, e por lo tanto, con ese acta, nosotros sí que o abogado pode retirar a denuncia, de acordo? É dicir, aí non hai ningún problema, pero vos teñen que comunicar individualmente. Yo, para no repetirme con lo que dijo Transi, simplemente deciros, en este momento llegamos a un buen acuerdo. No podemos bajar la guardia. Si lo conseguimos, lo dijo ella también, lo dijo Jorge, es porque hemos estado unidos, no nos han conseguido doblegar. Así tenemos que seguir y así vamos a conseguir lo que buenamente nos planteemos. Ahora, sin unión no vamos a ningún lado. Y aquí se ha demostrado con nuestra actitud durante todos esos días que estuvimos en las concentraciones, durante todo el apoyo que nos habéis demostrado al comité, y que ahora lo que nos toca es trabajar, cumplir con nuestro trabajo, descansar, tener la cabeza. Nosotros hemos hecho un esfuerzo importante, porque aparte algunos de venir a trabajar, también después hemos tenido que estar en las reuniones que nos fueron cortas, y también necesitamos un poco la cabeza descansar. Entonces, sin bajar la guardia, sin despistarnos de dónde estamos y lo que pasa, tenemos que estar tranquilos y cumplir con nuestro trabajo. Y daros una vez más las gracias por esa unión que tenemos. Si aceptáis el acuerdo, pero antes de nada deciros, se encargaron 200 camisetas.